Pois, como levamos 3 ou 4 anos facendo, hai unha cena de Halloween, bueno, de Samaín, como é aquí nesta Galiza nosa. E nada, temos unha cena servida por Chicolino e despois temos a un DJ que nos vai animar a noite mogollón. Pois a verdade que este ano hai menos do que esperábamos, algo menos. De feito, estivemos aí a punto de suspender e tal, pero bueno, decidimos que a xente que hai benvida sea e bueno, esperamos que sí, despois da cena, sí que veña moita máis xente. Unha vez que empece o DJ e empece o baile, esperamos que veña máis xente, sí. Pensamos que, bueno, entre que as cousas non están moi ben de pasta e este ano, a verdad que é un pelín máis cara que os anos anteriores e, bueno, intentaremos que para os próximos anos sexa un poquinho máis apañada de precio para que poida vir moita máis xente. Sirve o menú seive o Chicolino e a verdad que sei que hai pinchos variados, así bastante cantidad de pinchos e logo me parece que un plato de carne. A verdad que non mirei moito o menú porque me parece casi o de menos o feito de vir pasalo ben, estar cos colegas e botarnos unhas risas. Bueno, esperamos que haxa animación hasta as 3:30, 4 da mañán, como ven sendo últimamente, que ao final, pois eso, xuntámonos aínda un grupiño divertido e bailaremos hasta que nos deixen.